Una empresa pirata na seguridade. A Xunta contrata unha empresa pirata. A Xunta contrata unha empresa pirata. Se non amañamos, volvemos e acampamos. Se non amañamos, volvemos e acampamos. Se non amañamos, volvemos e acampamos. E aseguramos de acampar no estado de Marón. Se non amañamos, volvemos e acampamos. Se non amañamos, volvemos e acampamos. Se non amañamos, volvemos e acampamos. A solución, a subrogación. A solución, a subrogación. A solución, a subrogación. A solución, a subrogación. A solución, a subrogación.